Que tal, saúdos? Detidos dous homes en Vilanova por intento de homicidio con arma de fogo. Trátase de dous varóns de 62 e 33 anos, veciños de Vilagarcía e con antecedentes policiais. Están acusados dun delito de homicidio en grau de tentativa e delitos de danos. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. Este vindeiro domingo a Illa de Arousa será o escenario da gran manifestación contra Altri e a mina de Touro o Pino. A voceira nacional do BNG fixo este luns un chamamento á participación masiva nesta movilización na defensa do río Ulla e da ría de Arousa. Dende o municipio insular, Ana Pontón reclamou a denegación definitiva da macrocelulosa en Palas e paralizar o proxecto da megamina. O Concello de Noia reabriu ao público os xardíns Felipe de Castro tras a finalización definitiva das obras de mellora. Os traballos, que supuxeron un investimento de 90.000 euros financiados con fondos europeos, centráronse na renovación das redes e reposición do pavimento. Bodegas Forjas do Salnés inaugurou este luns as súas novas instalacións no Concello de Meaño. Centos de persoas do sector vitivinícola participaron nesta cita, na que a adega da denominación de orixe Rías Baixas continuará coa súa produción de viño branco e tinto, amparado por este selo de calidade. Ribadumia viviu unha intensa fin de semana coa festa do tinto do Salnés. Milleiros de persoas achegáronse ao municipio para gozar das propostas da 53 edición desta cita. A xornada principal foi o sábado coa cata final e investidura dos novos valedores. O día comezou coa recepción das autoridades na praza do Concello, seguida do desfile, incluiu tamén o gran xantar de confraternidade. A lectura do pregón correu a cargo este ano de Leti da Taberna. O Real Club Náutico de Portosín estrea a xunta directiva. O presidente José Codesido deu a coñecer os nomes das persoas que o acompañarán nesta singradura, na que destacan antigos membros con gran experiencia e novas incorporacións. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E arrancamos con ese intento de homicidio en Vilanova. Detidos dous homes en Vilanova por un intento de homicidio. Trátase de dous varóns de 62 e 33 anos, ambos veciños de Vilagarcía e con antecedentes policiais. A investigación iniciouse a raíz dunha denuncia presentada pola víctima dos feitos, que informou que cando ia conducindo o vehículo dun amigo atopouse de fronte con outro, dende o que dous varóns abriron fogo. Impactaron ata en 3 ocasións no lateral esquerdo do coche, nas proximidades do habitáculo do conductor. A Garda Civil logrou identificar o vehículo utilizado polos presuntos autores dos feitos e tamén a súa identidade, procedendo á súa detención o pasado día 1 de xuño. Os dous detidos foron postos a disposición dos xulgados de Vilagarcía, decretando a súa posta en liberdade con cargos e unha orde de afastamento da víctima. Están acusados dun delito de homicidio en grau de tentativa e delitos de danos. Agora investígase se o tiroteo se debeu a unha disputa previa. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Este vindeiro domingo a Illa de Arousa será o escenario da gran manifestación contra Altri e a mina de Touro o Pino. A voceira nacional do BNG fixo un chamamento este luns á participación masiva nesta movilización na defensa do río Ulla e da ría de Arousa. Dende o municipio insular, Ana Pontón reclamou a denegación definitiva da macrocelulosa en Palas e paralizar o proxecto da megamina que denunciou o PP quere resucitar a pesar da súa grave afectación.
Dende o Porto do Xufre, punto de chegada da mobilización do vindeiro domingo, a voceira nacional do BNG fixo un chamamento á participación masiva na protesta en defensa do Ulla e da Ría de Arousa. Ana Pontón di que é o momento de sentenciar a morte dos proxectos de Altri e da mina de Touro o Pino. É moi importante que este domingo haxa unha mobilización masiva para defender a Ría de Arousa, para decir que non queremos a mina de Touro e que é necesario enterrar definitivamente o proxecto de Altri, porque estamos nun momento clave para o futuro e necesitamos que esta ría siga sendo unha ría productiva. Pontón entende que a mobilización social deste domingo debe frear calquera pretensión de Altri para retomar o proxecto, aínda que a macrocelulosa estea nestes momentos nun punto morto, alerta de ameazas futuras, do mesmo xeito que está a acontecer coa mina de Touro Pino, que advirte queren resucitar agora. Ese proxecto xa no ano 2017 se desbotara. Sin embargo, vemos agora como o goberno do Partido Popular quere resucitar ese proxecto. E o feito de que lle dé a calificación de proxecto industrial estratégico, eu creo que é a primeira declaración de como o Partido Popular non está do lado da xente do mar, non está do lado da xente que está dicindo non á mina de Touro. O Partido Popular está do lado da multinacional que quere levar adiante un proxecto que é un proxecto cunha grave afectación medioambiental. A voceira nacionalista contrapón estes proxectos coa riqueza que xeran as rías, en especial a da Arousa. Galiza non se pode vender a prezo de saldo e temos que parar ese modelo colonial de explotación dos nosos recursos, non, de ademais pasar por diante do noso medio ambiente e tamén pasar por diante da xente, porque a Ría de Arousa é unha industria moito máis importante que calquer macrocelulosa ou que calquer proxecto de megaminería. Vive máis xente, xenera máis riqueza e, desde logo, é máis importante para o noso futuro. Nesta liña, o voceiro local do BNG, o tamén tenente de alcalde, reivindica unha ría saneada e xeradora de riqueza e postos de traballo. Que se revertan as políticas do Partido Popular que antes con Feijóo e agora continúan con Rueda, de desmantelamento, políticas nas que se mostra que lle estorban os mariñeiros, que lle estorban as mariscadoras e nos non estamos en esa línea. Nos estamos na liña de defender aos nosos traballadores, aos nosos veciños, que a riqueza do país quede no país. A manifestación do domingo partirá ao mediodía da Praia do Bao e rematará no Porto do Xufre. Está convocada polas plataformas en defensa da Ría de Arousa, Ulloa Viva e Mina de Touro Pino non. Máis asuntos. O Concello de Noia reabriu ao público os xardíns Felipe de Castro tras a finalización das obras de mellora. Os traballos, que supuxeron un investimento de 90.000 euros financiados con fondos europeos, centráronse na renovación das redes e reposición do pavimento. O remate das obras nos xardíns Felipe de Castro estaba previsto para finais de marzo. Sen embargo, daquela o Goberno Municipal decidiu non recepcionalas ao comprobar que o pavimento instalado pola adxudicataria non correspondía co aprobado no proxecto nin cos requirimentos establecidos por Patrimonio. Hai 2 semanas reiniciabanse os traballos para a reposición do pavimento correcto. Hasta este momento a obra nunca se había recepcionado, había un problema respecto dun criterio de execución da parte superior do pavimentado. Abreuse a circulación debido á afluencia de público que era necesario eses días. Recordamos que coincidía con Semana Santa e San Marcos e demais, estaba perfectamente practicable para que a xente pudera andar por el, e unha vez negociado ca empresa correspondentemente se procedeu a subsanar o error que tanto nós como a Oficina de Patrimonio non aceptaba por válido. Este era o resultado que estaba... Este resultado é o que estaba pactado en principio nos pliagos, é unha acción que non tuvo, insistimos, ningún coste para o Concello, ningún coste, nin real, nin encuberto, por suposto, por moito que xente trate de facer isto. O proxecto supuxo ademais a renovación da rede de saneamento, a recuperación do suministro eléctrico e a mellora da corrente de auga, que permitirá a recuperación das 3 fontes con que contan os xardíns. E non é só a importancia do pavimentado, sino tamén todo o que se fixo en infraestructuras por debaixo. Cambiáronse todas as canalizacións, cambiáronse toda a instalación eléctrica que estaba puenteada, non había nin siquiera cuadros nin diferenciais, quero dicir, calquer persoa podía ter un accidente eléctrico. As tuberías de desagües estaban absolutamente tupidas pola vegetación e pola terra, se restaurou todo e está feita a preinstalación das fontes. Temos 3 fontes que recuperaremos no futuro canto antes poidamos, que é a nosa intención, e que se pondrán en funcionamento como xa recuperamos outras fontes, como o Campo da Feira, como San Francisco, como as fontes do Instituto. Con esta actuación financiada con 90.000 euros procedentes de fondos europeos, o Concello de Noia avanza na mellora do conxunto principal do centro urbano xunto coa Alameda e o Campo da Feira.
Trátase dun proxecto integral, non, de recuperación de espacios que estaban prácticamente abandonados, como era o caso de Felipe de Castro, sobre todo polo pavimento, que non podían transitar persoas en silla de rodas ou incluso carritos ou nenos con bicis e demais. Agora sí, con este novo pavimento sí que se permite. Actuouse tamén sobre o campo da feira, que é un campo da feira que vai ter moitísima actividade entre o verán, como dicía o alcalde, tamén o parque infantil, que se vai cambiar un pavimento que leva anos degradado, e por suposto tamén o empedrado da zona de diante do casino. Estamos agora en Ribeira. O BNG levou ao Parlamento o atraso nas obras da travesía de Palmeira que tiveron que ser cedidas a outra empresa tras a creba da axudicataria. A través dunha pregunta formulada pola deputada Rosana Pérez, os nacionalistas demandan explicacións sobre a situación actual da actuación paralizada dende o pasado mes de marzo. A directora xeral da Axencia Galega de Infraestructuras informou que os traballos se retomarán esta mesma semana coa previsión de que poidan estar finalizadas de cara ao mes de outubro. Dende o BNG advirten do colapso circulatorio que pode producirse durante os meses de verán, cando se incrementa notablemente o tránsito de vehículos na parroquia, onde está previsto tamén comezar as obras do carril bici. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, facemos un repaso do que deu de si a festa do Tinto do Salnés en Ribadomia. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Bodegas Forjas do Salnés inaugurou este luns as súas novas instalacións no concello de Meaño. Centos de persoas do sector vitivinícola participaron nesta cita na que a adega da denominación de orixe Rías Baixas continuará coa súa produción de viño branco e tinto amparado por este selo de calidade. Empezamos no 2005 aquí na casa de meus abuelos e foi unha fase de sobre 6 anos moi bonita. Por circunstancias despois tuvemos que pasar a Cambados, que, bueno, pues eran unhas instalacións que tamén nos axudaron a crecer, pero eu tiña claro de que algún día teníamos que volver para aquí. E Rodrigo Méndez cumpriu este obxectivo. Bodegas Forjas do Salnés inaugurou hoxe as súas novas instalacións en Meaño, un acto ao que acudiron centos de persoas. O 80% da xente que está hoxe aquí neste evento, eu tomei unha copa de viño ou estuve tomando unha botella de viño ou falando de viño algunha vez con todos eles. Entonces, despois de 20 anos, indo por todo o mundo, hoxe que hai xente de Panamá, xente de Chicago, xente de Mallorca, de toda España. Eu tamén quixen facer un evento e involucrar os meus amigos bodegueros e veciños daqui. Hai moitas bodegas de Rías Baixas aquí cos seus viños. Un pouco sempre foi a nosa idea de facer viño, facer pueblo e facer comunidade. Un dos asistentes foi o presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas, selo de calidade ao que pertence Forjas do Salnés. Dende a DO destacaron o traballo que a adega fai na elaboración dos seus viños, especialmente na súa aposta polos tintos. Esta xente traballou por estas variedades, está facendo viños de guarda nas variedades tintas, son uns viños extraordinarios e creo que tamén temos que apostar algo por estas variedades que xa son unhas variedades antiguas en Galicia, son unhas castras antiguas e, polo tanto, tamén temos que facer algo. É un nicho pequeno que hai aí, pero que sí o temos que aproveitar. Tampouco faltaron as autoridades a esta inauguración dunha banda o alcalde meañés que celebrou a aposta da familia Méndez polo concello. Felicitalo por apostar polo rural. Isto genera empleo, genera riqueza e tamén axuda a fijar población. A xente xoven pode ter traballo aquí, fija población e beneficia a todo o mundo. Esta é unha aposta pola innovación, pola calidade, pero sin renunciar ás súas raíces nin ás súas tradicións. Tamén asistiu o director xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias. José Balseiro destacou o apoio que Forjas do Salnés recibiu da Xunta de Galicia, cunha achega de case 440.000 euros para a posta en marcha deste novo proxecto. Está moi ben empleados os fondos que se veñen empregando todos os anos no tema do sector vitícola, ben sea para as inversións das bodegas, como este caso,
caso e outros moitos, ben sea para a promoción de viño en terceiros países. En definitiva, estamos totalmente orgullosos dos enormes premios e constantes galardóns que está recibindo os distintos viños de Galicia. Unhas instalacións que para a Adega significan un paso máis no seu camiño cara ao futuro, mantendo a súa aposta pola excelencia. Eu sempre digo, en calquer sector de Galicia se fan produtos bons, pero creo que temos que apartar o complexo a un lado, agora xa temos que buscar a excelencia, pero nos viños, no leite, nos quesos, é iso que nos falta, cando empecemos a buscar a excelencia. Entón, estas instalacións eran necesarias para buscar ese seguinte paso, non? E agora xa o seguinte paso tamén é introducir a seguinte generación que xa vai empezar a traballar e que vayan collendo riendas e irlos formando, que ao final isto non teria sentido se non hai xente detrás. Pontevedra acollerá a segunda edición do Congreso Citigal. A cita, que se desenvolverá os días 11 e 12 deste mes no Pazo da Cultura, estará centrada nas cidades intelixentes e a economía circular. Dende o goberno local enmarcan este evento na estrategia municipal para consolidar a Pontevedra no eido da economía creativa. De traballar no eido da economía creativa e asentar eventos que poidan servir de inspiración para empresas xa consolidadas como para novos proxectos de novos e novas emprendedoras que se queiran asentar na nosa cidade. Nós sempre falamos que as cidades intelixentes son aquelas que están pensadas e diseñadas para o benestar das e dos veciños. E nese sentido eu creo que se houve unha tendencia no que primeiro era a tecnoloxía en algunhas cidades e logo era facer a cidade, Pontevedra foi pioneira en facer unha cidade a escala humana e despois poñer a disposición a tecnoloxía ao servicio de seguir traballando nese eido. Y todo esto es para continuar un poco la gran labor que ha realizado el Ayuntamiento de Pontevedra en convertir a Pontevedra en una ciudad habitable, inteligente y que no hace más que recibir premios. Bueno, pues creemos que Pontevedra es el lugar idóneo para consolidar este congreso que en los próximos años esperamos que sea el gran congreso de ciudades inteligentes del noroeste de España y parte de Portugal. Gulías explicou que se trata dun congreso de carácter gratuito deseñado para fomentar a interacción entre relatores e público, contando con palestras individuais, mesas de debate e espazos específicos para o traballo en rede. Nesta segunda edición, a cita contará coa presenza de expertos internacionais. Así, participarán profesionais procedentes de Romanía, Inglaterra e Portugal. O programa debullará temas como a intelixencia artificial, os xemelgos digitais, a mobilidade sustentable e a digitalización do tratamento de residuos. Para participar, iso sí, é necesario inscribirse previamente. E a comarca do Barbanza estivo moi presente na segunda edición dos premios próximos que outorga o Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia con 3 proxectos galardoados. Estes distintivos buscan reivindicar e poñer en valor o traballo dos pequenos estudos que contribúen á transformación das vilas e das cidades con proxectos de gran calidade. En Ribeira foi distinguido o apeadoiro de autobuses de Santiago Rei e Ismael Ameneiros pola súa competencia á hora de afrontar un programa sinxelo atenuando a ruidosa paisaxe industrial e a elección de formigón armado para asegurar a súa debilidade. En Rianxo, o xurado distinguiu a rehabilitación do Pazo do Martelo, proxectada por Sandra González, destacando a complexidade técnica de reverter actuacións incompatibles realizadas sobre un ben de interese cultural. Valorou especialmente a sobriedade material e o protagonismo na madeira. Completa o catálogo de obras premiadas no Barbanza o Centro de Hidroterapia en Outes de Salgado e Liñares pola recuperación da relación ca auga e a paisaxe vencellada ao lugar. A Casa da Cultura do Porto do Son acolleu esta fin de semana a inauguración da exposición de patchwork, costura e labores de agulla. A mostra recolle máis dun ano de traballo do alumnado que participa nos cursos que se imparten tanto en Portosín como no Porto do Son. Os cursos de costura que durante todo o ano se desenvolven tanto no Porto do Son como en Portosín non puideron ter mellor broche que coa inauguración desta exposición que xa se pode visitar na Casa da Cultura sonense. Os veciños de Porto do Son viñan a visitar esta preciosa exposición
e non só os de Portodosón, que veña toda a comarca, que a verdade que vai levar unha gran sorpresa, porque aquí hai un traballo moi bo, xente que de verdade que empleou moito tempo, e non hai máis que ver a exposición. A verdade é que eu non vira todo o traballo que hai feito, pero María José teño que dar os parabéns. Portodosón levamos moitos anos, eu levo xa 17, 18 anos aquí, unhas veñen, como suele dicir unha compañera miña, plantan por problemas familiares, volven a retomar, pero somos un grupo encantador. Teño unha xente comigo maravillosa. Xa non somos un grupo de alumnas e profesoras, somos un grupo de amigas. Vimos aquí a Portodosón, vimos o viernes, Portosín, que tamén pertenece a Portodosón, vimos o jueves, e polas tardes, habitualmente. Das paredes da sala de exposicións colgan auténticas obras de arte feitas a man polas alumnas dos talleres, dende colchas ou mantas ata propostas tan curiosas como un parchís. Este parchís, o patrón, traxo nolo a costureira de Madrid, unhas feiras que hai en outubro, setembro e outubro. E fíxeno por os meus netos. Pouquiño e pouco, dá moito traballo, pero bueno, todos son cachiños, todos son remendos, pero bueno, ben. Esta é unha manta que fixen para o sofá da miña filla, que vive en Canarias. Está feita con unha técnica que chamase a Pliquick. É unha técnica de password, pero diferenciase un pouco. Eso que é unha colcha para unha cama dun 50, está feita de loncavi. A verdad que me levou moito tempo porque non lle dedico moitas horas tampouco, porque traballo, entonces non teño horas para dedicarlle. Pero bueno, alrededor de un ano e medio, por eso, porque non lle dedico horas. Aqueles que non queiran perder ocasión de achegarse a estes labores poden visitar a mostra durante todo o mes na Casa da Cultura. Ribadumia viviu unha intensa fin de semana coa festa do tinto do Salnés. Milleiros de persoas achegáronse ao municipio para gozar das propostas desta 53 edición. A xornada principal foi o sábado coa cata final e investidura dos novos valedores. O día comezou coa recepción das autoridades na Casa do Concello, seguida do desfile ata a Carballeira de Barrantes, onde tivo lugar o acto de investidura e a cata final de viños. Os gañadores do concurso foron anunciados no transcurso do xantar de confraternidade. O mellor tinto foi o de Ramón Lede Nolla, seguido por Rafael Núñez Serantes, Irene Lojo Aval, Javier Jamardo Costas, José Carlos Lorenzo e o Bar Santiaguiño. No caso das variedades autóctonas, o gañador foi Francisco Javier Vieites, seguido de Jesús Seijas, Héctor Cores, Dolores Calo, Eugenio Núñez e Carmelo Vieites. Os novos valedores, entre tanto, son Adolfo Vicente Fontán Barral, José Pesqueira Martínez, Jesús Lérez Noya, Manuel Carvajal Cousido, Antonio Gondar Martínez, Carmelo Sotelo Martínez, Abelina Rial Cores, María José Basanta Núñez e Cesario Ouviña Núñez. Este último, de 91 anos, recibiu o recoñecemento da man da súa neta, a concelleira do goberno local, Alba Martínez. A lectura do pregón correu este ano a cargo de Leti da Taberna. Na parte festiva, ao longo da fin de semana, foronse sucedendo as distintas propostas musicais con varios concertos e actuacións de diversas orquestras, poñendo este domingo o broche final a Panorama. Ademais, este domingo a mañá tivo lugar a andaina solidaria do Tinto nesta edición a beneficio de Bata. Dende o Concello de Ribadumia salientan a gran acollida da festa que trouxo ata o municipio durante a fin de semana a milleiros e milleiros de persoas. Nomeamos a uns valedores, nove valedores da terra, da casa, locales, e a parte de distintas parroquias e ao mesmo tempo persoas que xa teñen unha edad considerable pero que están aquí a pé de cañón porque durante moitos anos defenderon pois esta festa, non? E ao mesmo tempo hai que acordarse que hoxe foi a cata final dos viños, pero vimos traballando ao longo de todo o mes para que dos 112 viños, dos 102 viños que se presentaron chegaran a final pois 12 viños. Hoxe foron catados eses 12 viños. Hai que agradecerlle aos catadores todo o traballo e esforzo que fixeron para que deses 12 viños seleccionar os 6 viños que van a quedar bueno, pois agora mesmo con premio e, polo tanto, felicitacións a todos eles, non?
Cambiamos de asunto. Real Club Náutico de Portosín estrea xunta directiva. O presidente José Codesido deu a coñecer os nomes das persoas que o acompañarán nesta singradura na que destacan antigos membros con gran experiencia e tamén novas incorporacións. 9 directivos integran a xunta que colle as rendas do Club Náutico de Portosín, liderada polo presidente José Codesido López, quen destacou o papel desta entidade que mira cara ao futuro con numerosos retos. Queremos que o Real Club Náutico de Portosín siga sendo un lugar do que sentirnos orgullosos, un punto de encontro para varias xeracións e unha referencia para toda Galicia, porque o noso maior patrimonio non son os pantaláns nin os edificios, son as persoas que lle dan vida ao club cada día. Un club familiar, cercano, donde muchos nos conocemos desde hace años y donde las amistades nacen con la misma naturalidad con la que se comparte una travesía, una regata o una conversación al final del pantalán. Vivimos además en un lugar privilegiado, una de las rías más bellas de Galicia y de las mejor conservadas, donde el mar sigue formando parte de nuestra identidad y de nuestra manera de entender la vida. Cuando asumimos la responsabilidad de dirigir esta institución, entendimos que teníamos una obligación: pensar no solo en el presente, sino también en el futuro del club. Por eso hemos comenzado a trabajar en un plan estratégico que será presentado a los socios para su debate, mejora y aprobación. O segundo de a bordo será Fernando González, que asume a vicepresidencia coa experiencia herdada do seu papel como presidente da entidade exercido entre os anos 2010 e 2016. Completan a lista o abogado Juan Concheiro como secretario e asesor xurídico, Miguel Reboreda, que exercerá de Comodoro, e Ana Martínez como tesoureira. As vogalías serán ocupadas por Marcos Fernández como responsable da Escola de Vela, Xaquín Fernández, que asumirá os labores de comunicación, Pablo Reboreda, vogal de eventos e tenda náutica, e Pablo Oliver, responsable de pádel, gimnasio e apoio en eventos sociais. Ademais da presentación da directiva, o acto celebrado esta fin de semana serviu para inaugurar o novo servizo de hostalería e restauración, que baixo o nome de Salitre ofrecerá unha proposta gastronómica baseada no produto local e na cociña sinxela e ben elaborada. E nova iniciativa solidaria en Boiro, onde a Asociación Española contra o Cancro celebrará unha andaina o domingo día 21. A entidade e o Concello animan a cidadanía a sumarse a esta proba que ten por obxectivo seguir a recadar fondos para a investigación. Xa está aberto o prazo para inscribirse nunha nova edición de Marcha contra o Cancro, a andaina que organiza cada ano a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro en colaboración co Concello de Boiro. Será o 21 de xuño con saída a partir das 11 da mañá dende a Praza de Galicia. O percorrido vai ser de 5 km, un percorrido pois faciliño, no que se vai percorrer dende o río Obreiro ata o paseo marítimo de Barraña, o estuario do río Coroño e regreso de novo aquí á Plaza de Galicia, a plaza do Concello. Bueno, a andaina vai ter un prezo de 8 euros e para persoas adultas e 5 para nenos e nenas ata 12 anos, que serán para a loita contra o cancro, non? Bueno, as inscripcións están abertas e pódense facer na farmacia Ortopedia Ana Torrente, na Garría Sargadelos, e Modas Nati ou mesmo na asociación. Ademais destes puntos de venda, a asociación instalará mesas informativas os martes e os sábados na Rúa Peonil. Vamos a estar xa mañán, sábados, quedan nos 2 sábados e 2 martes. Estamos un pouquiño floxos, por eso vos pido, por favor, que nos axudedes en esta andaina, que para nós é tan importante, porque sabedes que este diñeiro é para a investigación. Entonces estamos así en un punto un pouco con necesidades. Entonces, nada, decirvos, repetir o do señor alcalde, que tendes os puntos de inscripcións, aparte a calle peatonal que vamos a estar nós, e gracias a Gadis que nos dona a fruta, a frutería Nati, a frutería Reijosa, que están aí todos os anos colaborando coa fruta. Pois con esta andaina solidaria contra o cancro en Boiro marchamos por hoxe. A actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.